Seguimos con teatro nesta nova entrega de Saúde e Terra, procedente dunha aldea de Oia onde viviu na súa nenez un enorme conflicto lingüístico, educativo e social. Unha educadora social desencantada da profesión. Recibimos a Avelina Pérez, persoa buscadora que atopou no teatro un facer que non precisa o filtro da lóxica, outra posibilidade de atoparse, de atopar outras persoas. Chegou de xeito amateur e dixo: aquí me quedo. Interpretación, dramaturxia, dirección son hoxe tarefas que desenvolve para tentar facer teatro fora dos parámetros do teatro dramático ou canónico. Un fuxir do que significa a historia. Para facer teatro popular, aínda que teña a sensación de que moitos círculos cercanos lle insisten en que o seu teatro non é entendible. Fai teatro popular, teatro da vida, teatro dos lugares baixos e escuros, un lugar para comunicarse con todo o mundo, fuxindo de todos os sismos ideolóxicos e un entorno para rir, algo que considera moi importante. A empregada A mira a empregada B. A empregada B menea a cabeza. A empregada C chega tarde. A empregada C outra vez chega tarde. E iso non pode ser. Comecei a facer teatro xa cando traballaba en educación. Mentre estaba traballando en educación, realmente eu sempre fui bastante buscadora. Que se fotografía, que se cámara, que nunca chegou a nada. Que se algún curso, pero sempre como probando e marchando das cousas. Bueno, fixera algún pequeno curso de teatro e interesábame por como me vía eu ali, non? Comecei a estudiar teatro en Santart, nunha escola daqui de Compostela, e como me interesa a min que sexan as cousas, non dun xeito moi intelectual nin moi pensado, pero foi algo tan visceral como aquí me quedo. E se aquí me quedo, nun primeiro momento, como xa era unha tipa un pouco maior e tal, estaría enfocado dentro dos parámetros da normalidade ou amateur. Bueno, pois fago un poquinho de teatro. O que pasa que me quedei e empecé a topar con que estaba doutro xeito. Todo o que podía facer non era pasalo polo filtro da lóxica. O meu corpo permitía outro tipo de movimentos, ir a encontros con outros corpos que non ían por ese filtro da lóxica, non precisaban de ningún tipo de causa-efecto, de algo que... como é a vida moitas veces, non? Que isto é para isto, aquilo é para non sei que, todo nunha especie de Tetris, aínda que sexa mal encaixado, non? Na sala de ensaios empecé a topar outra posibilidade de encontrarme co outro, e outra posibilidade outra forma de usar a palabra, que a palabra inútil, o corpo inútil, o encontro inútil, interésame moitísimo. E xa non houbo preguntas, que dai a punto estou aquí falando contigo. Primeiro o meu profesor inicial de teatro, que foi Teodor Esmeu, un rumano que de montar aquí unha sala, un tipo moi peculiar, moi curioso e moi radical. Ese foi o meu primeiro abrazo teatral, por dicirlo así. E despois outra persoa moi significativa foi Martín e os meus compañeiros de clase de teatro, pero Martín Pol, que é un tipo que é fotógrafo, que segue facendo as súas cousiñas teatrais e tal. Foi alguén onde, bueno, que nos acompañamos en todos os anos
de escola de Santart e foi case o meu primeiro compañeiro potente teatral, no? Fixamos algunha cousa xunta e logo hai moitos nomes que xa non che digo porque deixaría moitos, son moitas persoas significativas e deixaría moitas, pero sí que me fun atopando con xente que me nutriu e coa que me rín moito, encontrarte coas risas, joder, con rirte, con estar con alguén desde outro lugar, sabes, me interesa, parece trivial pero non é. Atópalo. Sí, eu sí. Realmente sí. Un texto que bueno, parte dunha das pezas que fixen, non aparece en escena, pero é unha das que dicía: hoxe decido ser actriz, se non me equivoco este, verdad? Hoxe decido ser actriz. Onte decidira ser pirata, antonte cantante de blues. Actriz para esquecer, pirata para esquecer, cantante de blues para emborracharme nas barras dos bares e esquecer. Hoxe decido ser actriz só porque as ondas me marean e desentou cantar. Non? Ese. Fálame deso. Non sei como... Facía moito tempo que non me atopaba con este testiño, non sei como lembrei. Claro, falo che deso. É antigo eso é... Sí, é unha das primeiras cousas que escribín. De onde sai? Contame un pouco. Este testiño é un inicio do que foi a primeira, que non podes dicir Coca-Cola, que foi a primeira peza que eu me atrevín a traballar con dramaturgia e dirección actriz. O sea, unha peza miña, absolutamente, e saír a escena só. Antes de facer esta peza saiu ese texto, que logo non usei na peza, pero foi motor. Creo que este texto escribí no 2010 ou así, ese pequeno... Non foi... Non, este texto foi escrito antes, e logo foi retomado para Coca-Cola. Este texto igual foi escrito no 2007, esas palabras que ti dis. Mais ou menos. E logo foron o motor para a primeira peza da Coca-Cola. Primeiro, fago un teatro que sí, é certo, pero que non é nada novidoso que vou dicir, que sí que está fora dos parámetros do teatro dramático ou do teatro canónico, eso está claro. Fago un teatro que sí, que fuxe un momento, sei, porque en outros non, do que significa a historia e a composición de personaxe desde un personaxe externo a min, non? Sí. Pero, mas eu diría que é un teatro... Eu diría que o teatro que fago eu é popular. Inda que estou, non sei por qué, metida en círculos dos que moita xente di que ese teatro non é entendible. Eu, cando fago teatro, do que estou falando é de vida non dun lugar, non do que acontece na vida nos lugares elevados, senón do que acontece na vida nos lugares máis baixos que existen, dos lugares escuros que penso que en todo ser humano están. O sea, do que estou falando é da vida e coido que falo desde un lugar no que tento comunicarme con todo o mundo. Pero que pasa? Creo que non considero a todo o mundo como estúpido, que lle teño que dicir todo para que se enteren de todo, senón que creo que podemos comunicarnos desde outros lugares porque a xente que nos atopamos non debemos ser estúpidas. Entón podemos ter dúbidas, podemos cada un encher o que falta dun texto coas miñas propias experiencias vitais eu e tipo as túas, ti co que significa para ti a poesía e eu co que significa para min. Procuro que ese sexa o encontro, pero sí, son absolutamente anti-elitista. Incluso teño tido discusións cos colegas pola miña forma de usar a lingua. Uso a lingua como a uso, quero dicir, uso o teatro para que teña que ver coa vida. Non uso o teatro para ningunha loita lingüística, eso xa desde logo. Non quita iso que sexa consciente do valor da lingua, vale?
Entón, todo iso está mesturado no meu teatro. Entón, non está nun lugar hiperdefinido. Que creo que non ten que estar nun lugar hiperdefinido. Sabes? A miña posición ideolóxica, eu paso de facer un teatro que me diga estes son os bons e estes son os malos. Paso kilos. Ou polo menos intento non facelo. Desde o que significa situarme como muller, paso kilos de facer un teatro onde digamos, oh, vale, que oprimida estou. No, o que intento é situarme desde o escenario facendo o que me dá a gana. Pero sen ter que adscribirme a ningún ismo, ni a ningún purismo de nada, nin ideolóxico, nin lingüístico, de nada. Entón, creo que realmente isto é comunicación con todo o mundo. Non sei se me estou explicando. Nacín en Pedornes, que é unha aldea de Santa María de Oia, en Pontevedra. Bueno, era dunha familia pois que tiña o bar do pueblo. Pasan moitas cousas na infancia dunha persoa, non? E quizáis eu teña moitísimas na cabeza que tampouco son para falar ou para falar agora, mas quizáis unha das cousas que ten que ver comigo de agora é unha conflitiva relación coa lingua galega xa desde nena, non? Porque vivía en Pedornes, aldea onde todo o mundo fala galego, os meus pais falaban galego entre eles e os avós, pero as nenas, lóxicamente, fomos educadas en castelán e incluso fomos estudar fora, colexio de monxas, este tipo de cousas que crean unha especie de conflito co lugar no que vives, ou polo menos co concepto de pertenza, non? E bueno, é algo que elaborei moitísimo ao longo da toda a miña vida e que sí que creo que é unha historia que me influe, o que me condiciona, non? O tipo de lugar que che marcan para que, bueno, coa inconsciencia ou cos mandatos que todos foron recibindo, incluso os pais, consideraran certos lugares para ser millor persoa, non? Cousa que cambiou. Entón, polo que che estou contando, son educada nun lugar, bueno, como tantos lugares, unha aldea de Galicia, pero con unha educación moi conscientemente proxectada cara a ocupar un lugar de máis status que se vía antes, non? Que dicías, falas ben, vas ás monxas, e que crea un conflito bastante importante que de nena elaboras dunha forma e de maior elaboras doutra. En canto a miña nenez, e un pouco máis adiante da miña nenez, hoxe que falo contigo desde o lugar que me chamas porque fago teatro, pois era unha persona super bloqueada, pouco creativa, mogollón de católica, amante de Deus, me encantaba todo ese tipo de historias, ou seja, con unha nenez bastante radicalmente diferente á muller na que me convertín, ou polo menos con unhas bases postas de xeito moi diferente. Entendiches o motivo polo que quixeron que foses eso? Como non vou entendelo? A miña avoa non falaba español, falaba só galego, pero nuns momentos da miña vida da mocidade na que estuve en lonxe, daqui da terra, que estive, bueno, en Madrid vivindo e tal, ou en outros lugares, me escribía en castelán. Quero dicir, os lugares importantes que a miña familia e moitas familias recibiron, os lugares onde estaba o lugar de prestixio, como tiñas que relacionarte, evidentemente eran en español. Entón, en moitos momentos confundíronse, equivocáronse, e deron por certo que unha boa educación, ponlle, non? Era esa. Como que ese concepto que se tiña de que habría posibilidades. As posibilidades cara a onde, pois non sei, sabes? Sí que sei, pero cara a un lugar que ten que ver co que hoxe xa está magnificado. Todo isto empezou xa moito antes de que eu fose nena. Empezou a dicir, a
a marcársenos que tipo de lugar sería o adecuado para ocupar no mundo, ou o máis valorado, o que máis xeito podía ter, ou no que tiñas máis posibilidades. E entón desde aí se marcaron moitos parámetros educativos. Hoxe xa un lugar bestial, non? Hoxe xa sin ocultamento, xa descaradamente. Pero sí que existiron. E claro que por iso educan a nenas como podo ser eu, unha muller de 50 anos que se educan en español, en Deus, de cara a un lugar que sería o que se consideraría un lugar de posible prestixio, non? Cando che falaba de infancia, deste lugar de conflito, en moitos momentos che falo do lugar de conflito da lingua en relación á escena. Vivo moitas contradicións vivinas desde sempre que che acabo de explicar. Entendamos os conflitos, entendamos as contradicións. Entonces, como che contaba, eu son a señorita del pueblo que habla español, vale? Entón, fago unha lectura, non? E empezo a decatarme do que significa a fala, de por que me inculcaron eso, de como quero rompela. E entón o que me dio o mundo é, pero agora cuidado, que estamos super influenciados, non? Entón agora fala así. Entón volvo ao povo e volvo a ser la señorita que fala normativo. Cárganme esas cousas, me entendes? E esas cousas que son vivas, porque non teñen que ver coa loita lingüística, teñen que ver coa xente. Todo iso está presente no meu cuestionamento teatral. Entón, me permito pasarme. Non sei se intereso a moita xente ou non, non sei. Algúnha xente que non coñezo fálame e dime que lle interesa isto. Ou mellor textos que eu non sabía nin que leran. En relación a se lle intereso a xente ou non, eu síntome acollida por moita xente e ben recibida e, bueno, afectuosamente acollida. En canto a espazos de distribución, non me sinto igual de acollida, pero tampouco é certo de todo o que estou dicindo, porque, por exemplo, fun para Vigo a vivir e fun acollida cos brazos abertos pola sala ensaio, polo teatro ensaio, e son compañía residente nestes momentos. Entón, quero dicir, hai lugares nos que son acollida e ben recibida. O sea, eu, por exemplo, ali teño claro que podo estar ali, que podo estrear ali, que podo usar o seu espazo e que vou a ter conversas afectuosas ao redor do teatro, que vou ter braciños abertos se preciso falar, que iso tamén é importante, non só lugares de exhibición. Logo xa aos 10 anos marchamos para a Guarda, que era onde traballaba o meu pai, que era fotógrafo. E nada, seguí no meu colexio de monxas e xa nun lugar no que xa non había ese conflito de pertenza, porque aí sí que xa todo o mundo estaba na mesma onda, que podían quererme educar a min, pero o curioso é que hoxe o meu lugar de referencia é Pedornes. E cando volvo ao lugar da nenez vou ali, e cando teño un tempo de ocio vou ali, e sin embargo a Guarda visito os meus pais pero non me di nada. Pedornes está enterrada a miña avoa, é onde teño algunha xente coa que estou ben, non sei como dicircho, coa que me sinto un pouco ben, quizáis tamén con dor, porque os meus anos pasados por ali foron pois rápidos, breves, conflictivos mentalmente, non socialmente, me entendes? Bueno, nada, o sea, que fui unha nena ben. Notaba que había certo conflicto de pertenza, e ten moito que ver con como falas, Eso crea un conflito interesante, e ese existía en min, pero clarísimamente. O mesmo que non ir ao mesmo cole que a xente coa que me relacionaba no pobo.
Cando me decato de que todo isto non é ou non ten que ser, non? Ou de que existen cousas diferentes. Eu creo que tivo que ver con non sei por qué, xa moito antes da adolescencia, empezou a camiñar por lugares que en teoría desde a miña educación non son permitidos. E cando empezas a camiñar por lugares que non son permitidos, empezas a ver outras cousas. E cando eu son moza e cando estou na miña adolescencia, mocidade e tal, non empezo a coñecer o mundo a través da cultura, a través da arte, sempre fui un mogollón de lectora, eso sí. Non, empezo a coñecer o mundo a través do rock, a través das salidas cos compañeiros, de ambientes que teñen que ver tamén coa vida, por que non, non? E entón empezas a decatar de outras cousas, empezas a percorrer camiños por todo iso. Bueno, o meu periplo vital iba por un lugar de escape, de rock and roll e de casi diversión, non? Que non lembro mal, Mi son svegliato, oh bella ciao, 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 una mattina mi son svegliato e ho trovato en relación á creatividade ou a expresión propia ou así, eu sempre pasei moitos anos que síntome unha rapaza moi bloqueada a ese nivel, receptora, mas non. Despois interesoume social, estudio, bueno, me meto nesa historia en relación á marxinación, en relación á intervención social na marxinación. E me poño en contacto de forma, desde a educación, porque a mí sempre tuve en contacto co marxinal, xa antes de ser educadora, con interese, en ese momento quizáis vital. Estudio educación social, aí debeu ser o momento en que eu sentín a ansia de normalización, non o sei. Estudio educación social e paso tempo traballando. Tamén foi unha parte que me interesou ver, coñecer. Tamén fixe unha evolución, quizáis, no mundo da educación social, porque empezas con iso de formar parte de algo que axuda a mudar o mundo. E logo te das conta do institucionalizado que está todo. Do institucionalizado que está a educación social e de como os educadores sociais ou moitos dos peonciños que pon o sistema para cambiar o mundo, daste conta do paradoxo. Como ves, unha incontenta, son unha persoa que constantemente estou cuestionando a miña vida, non? Non me pasa nada por iso. Entón empezou a decatarme conscientemente de que como educadora social teño que ser consciente de que son unha figura posta polo Estado para aparentemente paliar a exclusión que el mesmo crea. Entón é un paradoxo moi importante ese para cuestionarte o teu propio traballo, porque empezas a velo desde unha óptica moito menos naif, que axudar o mundo. Evidentemente que das relacións persoais, porque as relacións persoais non son capaz, nin sequera nin o Estado, nin nada é capaz de destrozalas, porque iso é indestructible. Creas relacións persoais interesantes, pero te das conta que o traballo que desenvolves está totalmente acoutado por parámetros, eu diría que perversos. E por outro lado, empecé a decatarme de como a figura do educador social, non falo de todas as educadoras sociales, nin de todos, como a figura do educador social é unha figura que en moitos momentos é absolutamente soberbia. Falo desde o que che propoñen que tes que ser. Quen son eu? Quen somos para valorar como ten que vivir a xente? A palabra axuda empecé a cuestionar. Para mí un educador social é un acompañante, punto pelota, non ten nada máis que facer que acompañar e mirar con humildade todo o que acontece no mundo. E claro, isto moitas veces no institucionalizado, pois o que che piden é outra cousa, me entendes? Tiña o último traballo meu en educación social, xa hai bastantes anos, e tiña traballo fixo, deixeino. Existen estas reunións que eu non soporto,
que ao final me parece un lugar de poder que debería ser cuestionado. Estas reunións de educadores, onde falamos das persoas e en moitos momentos valoramos como esas persoas botan a súa vida a perder, non? Eu creo que tes o dereito de botar a túa vida a perder. E, se non queres, e se precisas acompañamento, perfecto. Vale? Non estou falando de daños a terceiros, nin cousas destas, entendémonos, non? Mira, eu dou grupos, esa pregunta que ti faz, que é sobre teatro e educación social, non? Vale. Como eu penso que as cousas son de moitas formas, non? Que moitas veces tamén ten que ver coa linguaxe, con como lle estamos chamando as cousas, non? Eu fago grupos, eu traballo moito co rural, con grupos de... Moitas veces me teñen contratados de servizos sociais para levar obradoiros de teatro de cara a igualdade ou non igualdade, ou que sexa, non? Teño traballado en Porto do Son e agora levo un par de anos ou tres traballando en Mondariz con un grupo maravilloso, non? Entón eu sempre digo, non, eu non estou facendo educación, vamos, estou facendo teatro. Teatro, puramente. Se me dis, o teatro educa ou o teatro é terapéutico, non? Se me preguntas iso, digo, sí, claro que é. Pero tamén é terapéutico facelo amor, é terapéutico tomar un café, é terapéutico rir. E non é terapia, é facelo amor, é tomar un café, é rir. O teatro tampouco, para min, desde como eu enfoco, non o enfoco desde o terapéutico. É, sí, porque todo o que nos move, como nos encontramos, é sanador, non? Todo o que é bo, non? Traballar non é sanador, traballar nunha oficina. Pero moitas cousas sí, pero dis, educación social, vale, sí. Pode ser, se queres podemos enfocalo desde aí e diría, bueno, vale, contrátame que cho fago desde aí, contrátame que cho fago desde aí, pero logo o que vou estar facendo é teatro, sabes? Sen ningún tipo de paso pola intelectualidade, nin de análisis cognitivo, nin de nada, porque deso xa temos moito, entón vamos a movernos, a bailar, a xogar, a crear entre todas. Quen lle vale? Porque sí, as mulleres e os homes, que tamén hai homes no grupo, devólvenme, que lles vale. Pero é como máis sinxelo, non? Estamos moi acostumados a facer proxectos educativos, para todo, proxectos. E seguramente nun proxecto educativo poño bla bla educación, bla bla educación, bla bla educación, porque mola. Pero que é moito máis sinxelo a veces, e moito menos institucionalizado, moito menos acoutado, e moito menos normativo, e como que me empeño, sabes, é un matiz. Nós o que facemos é xustamente ter unhas cuantas sesións de traballo, e non partir de nada, partir de algo que nos interese e entre todas crear unha peza que logo abrimos a comunidade. O sea, abrimos o teatro e a xente ven e xa está. E de unha forma moi libre, non acostumo a traballar con imos montar este texto. Non me interesa moito ese traballo. En min xuntase moitas cousas. Unha absoluta incapacidade e ineptitude para o que significa o mundo da empresa, e outra, unha profunda tamén aversión ao que significa o mundo do mercado. Entón, a ineptitude miña propia, que non podo culpar a ninguén dela, mais a aversión visceral a como vexo o mundo do mercado e o mundo do mercado en relación á cultura, como di unha amiga miña, o coco faime catacroker. Entón xa é, creo que parálise. E aí imos o mundo. Isto non é ninguna, non o digo con orgullo, en plan, que radical son, mira como paso de todo, non. Tento realmente, ás veces, poñerme en plan de que fago con todo isto que teño entre as mans. Hai bloqueo, E despois, eu xa non sei se son capaz de poñer a mirada no país,
ou se agora xa estou estrábica, xa non sei para onde miro. Porque xa non é o país só, o país non se sostén, imita, non? Estamos todos na mesma absoluta esquizofrenia. Tírate conta do que significan os produtos culturais hoxe en día. Son, ao meu ver, unhas constantes ofertas, que non podes nin pararte con elas. E escoito a xente da profesión que quere encher os teatros. Eu non sei se quero encher os teatros. Non sei. Quero que as persoas que estemos podamos pararnos e disfrutar dese momento teatral. Non como que hai que consumir todo, o de Avelina Pérez tamén, non. Por favor, que podamos stop, pararnos. E creo que o mundo non estamos niso. Entón, a historia é vendemos, consumimos, vendemos, consumimos. Entón, eu non sei facer a valoración, quizáis, pero sei que non me atopo cómoda. E hoxe en día as opinións acerca destes temas estánse convertindo en proclamas. Quere dicir, estamos movéndonos a golpe de rede social, inda que non sexa polas redes. Unha proclama explica un mundo. Entón dis, non deberíamos cuestionarnos a miseria de que xa vimos. Son moitas cousas que son moito máis complexas que unha proclama e que unha de reivindicación de enter, A persoa que está sentada ao teu carón, na cafetería na que almorzas pan integral con aceite de oliva virxe extra, pode levar unha arma. Pois no 2011 fixera que non podes dicir Coca-Cola, que bueno, foi a primeira vez que me lancei a, como che dicía, escribir, dirixirme, actuar. E, bueno, cando seguiu pasando o tempo, vin esa montaxe, a que lle teño moito agarimo, como algo que non tiña nada xa que ver comigo. Nin o tipo de teatro, nin o tipo de estilo de traballo. Entón, como me interesaba moito o que significa o corpo como receptores da violencia e como emisores, pois decidín dialogar con esa tía, eu, que empezou con esa peza, que quixo facer iso, que para min foi un momentiño de valentía de lanzarme, pero que xa non tiña nada que ver comigo. Tiña que ver en esencial, cousa así, pero entón foi dialogar coa anterior peza desde outro lugar teatral, desde outro lugar vital, desde outra idade tamén, outro momento, e crear unha nova, que esta creación aparece no 2020, que é o ano donde nos confinan. E, lóxicamente, non é indiferente a ese lugar no que estamos no 2020, e traballo desde a hixiene como lugar da violencia. O lugar da limpeza, que ten que ver tamén nestes momentos con esta censura constante, pero non só das dereitas, ante eses lugares que nos parecen que non se poden dicir e que non se poden tocar, ou esas persoas coas que non se pode falar, ou as que non se pode sentir a súa morte, como pasou con Maradona. Entón, ese lugar de claridade, pulcritude e limpeza, desde as autoridades pedíndonos mascarilla, e a xente dicíndonos mala feminista, mala patriota, mala filla, mala tal, todas estas etiquetas de mal non sei que son limpeza ao fin e ao cabo. Pois bueno, eso é a Coca-Cola. De aí nacen outras cousas e uns textos, bueno, incluso algúns un pouco cruéis, non? Pechamos os ollos e abrimos a boca. Sí. Decías algo así, non é? Ai, sí, como topaches esa frase? Sí, Está é na por aí, sinopse, sí. Vivir non queda outra. Vivir non queda outra, sí. Vivir non queda outra. Pechamos os ollos e abrimos a boca. Non nos podemos queixar. Sí. Tal como van os tempos.
ese non nos podemos queixar, sae tamén na segunda Coca-Cola, irónico, claro. A ver, esa frase de fechamos os ollos e abrimos a boca, sí, é un pouco xogar como non queremos ver, porque ver, non sei se levaría ao suicidio colectivo, ver, pero temos a nosa sentencia sempre clara, a nosa opinión, de todo. Dicimos, autoxustificámonos, justificamos o outro. Cos ollos fechados, sí, tiramos así, pero creo que tamén, claro, temos que defendernos un pouquiño, porque senón non damos vivido, porque o que podemos ver ao redor é ben duro, San foi creada desde unha proposta do CDG de traballos en lugares que non eran a caixa escénica do teatro, non era o escenario. Entón eu traballei no Montacargas e desde ali xoguei escénicamente cos lugares faltos de brillo, como por exemplo a parte de atrás do teatro. Entón, desde os lugares faltos de brillo do inicio deste xogo, co inicio do texto, seguín traballando cos lugares de brillo. Os lugares de brillo a nivel teatral, que non só xa son o escenario, sino certos textos que poden ter o brillo e outros lugares que están totalmente afastados dese brillo do centro. E, bueno, foi aí un pequeno delirio entre Hamlet, príncipe de Dinamarca, o que significa o príncipe e o rei de España, Billy el niño rodeado de eruditos con citas que apelaban, como di o texto, con pancartas que apelaban ás citas de outros eruditos. Entón creei unha composición, un paisaxe dese lugar do poder e do brillo, e xoguei con el, cunha mestura con Belpister, que é un pianista, e xogamos un pouco a traballar con esas estruturas de poder, e incluso en momentos a chegar ao punto da pregunta de: será que nós queremos estar aí? Será que realmente queremos estar neses lugares? Bueno, un tipo de xogo así que evidentemente non ten ningunha resposta, foi moi divertido, foi unha peza que nunca cheguei ao final, nunca foi cerrada, en cada bolo que seguimos facendo cambiábamos, sí, e sigo con ese lugar de que esa peza non está fechada. E bueno, foi un xogo, creo que unha trastada tamén, que tamén se poden facer a estas alturas. Pasaría o ben algún poderoso vendo ese espectáculo, non? Ti crees que lle gustaría? Eu creo que non. Non lle gustaría? Non, creo que non lle gustaría para nada, non. Creo que non. Comprendes. Os cans non comprenden a Kandinsky. Os cans non comprenden a Kandinsky é unha peza na que a actriz, eu, que son actriz, na que a actriz pasa por riba de todo o que ve no mundo, por dicilo así, pola súa ansia de creación. Esa ansia de creación elevadísima que a fai sufrir e ser un ser en eterno cuestionamento. Entón vai pasando nun delirio absoluto, porque non é unha peza que conte unha historia desta actriz, senón que vai como unha viaxe por un pensamento delirante no que ela de calquera xeito quere sobrevivir e manter o seu estatus, inda que sexa mental. Entón é un delirio. Para min é moi divertido, para min é super divertido. Hai xente que rí, hai xente que non rí nada, pasan moitas cousas nesa peza, desde gargalladas constantes no público ata un público totalmente serio. O sea, é moi interesante esa peza. Para min é mogollón de cachonda, eu disfruto moito facendo esa peza, é moi cañera, tanto de voz como de ritmo. E logo hai unha segunda, o sea, todo está baseado na acción, na necesidade de facer, pasando por riba de todo. Hai un momento que atopa
a actriz no seu delirio atopa unha manifestación e tal, os vello das preferentes e di: aparta que me contaxias lo cheiro, e o que preciso para escribir son as sensacións do teu cheiro, pero non o teu cheiro. E diso vai de como nos aproveitamos, non, los artistillas, moitas veces da miseria, pero o que precisamos é esa romantización da miseria, ese lugar desde onde nós observamos a beleza, pero que non me toque. Ese xogo, non? Pero desde un lugar delirante e, sinceramente, pa min, moi divertido. O lugar para manifestarse polas preferentes se diante dun banco, para molestar os culpables, os banqueiros, e non a min. Non a unha muller que ten que facer un collage coa dor que lle produce o mundo. Co texto, Coca-Cola, Kandinsky, deixa de tocar a San en relación a Casablanca, non? Xogo moito coa palabra, porque a palabra para min non é só para contar un feito, a palabra é a palabra en sí. A palabra en sí ten importancia, non? Entón xogo moito con ela. A Coca-Cola si ven evidentemente dun produto simbólico casi do que significa o consumo, do que significa Estados Unidos e do que significa moitas cousas. Cando saíamos por aí de marcha e nos puñamos un pouco mazaditos, un amigo meu sempre decía: di Coca-Cola. Porque era unha palabra de difícil pronuncia se estabas un pouco de copas, non? Entón, eso, máis mesturado con outras cousas que foron pasando do texto, porque eu, ás veces, amárrome de cousas que poden parecer moi profundas e, ao mellor, son triviais, Son palabras en sí, sonoridades, xogos que poden dar, o difícil da pronuncia me vale para que esa palabra me interese, sempre que teña sentido dentro do que estou facendo, claro. Pero non, é que eu non quero contar unha historia só, porque non me interesa moito. Entro na cafetería e decido non mercar nada troca. Que lle poño, di ela, a camareira? Nada, digo. Evidentemente, Kandinsky non é simplemente porque soe canse Kandinsky, sino que significa tamén polo que significa abstracción, sabes? É como, bueno, el fixo toda unha lectura das cores, das figuras xeométricas, de todo isto. Entón, todo isto ten que ver, non é só porque, si, só ben, ou Coca-Cola me dixeron esta gracia, non. Pero todo vai mesturado, porque non necesito que os significados pasen só pola intelectualidade. Úsoos desde outros lugares tamén. Desde a diversión, desde o intelectual tamén, o mental, desde o sensorial, desde, ás veces, o non saber por qué. Non preciso. Preciso saber onde estou amarrada. E desde aí, un pouco de voz. En canto á dramaturxia, o que me dis, no? O que falábamos, ás veces podes escribir para gañar un concurso. Si, eu fago, e non me parece ningún problema. E se me din é prostituir o teu facerio que te apaixoa, eu diría xa, pero que eu non son abolicionista, sabes? Entón, importame ben pouco. Pero que quero dicir, isto xa é unha brincadeira, pero si, en momentos que se convoca un concurso que evidentemente que non sexa un texto de moita elaboración, porque eso xa é moito, pero pequenos textos ou así, sí que teño escrito como para decir, para gañar a pasta, e non me parece nada mal. Outra cousa é que outros non, e incluso algúns que teñen gañado concursos foron escritos non para enviar a concursos, foron escritos porque foron escritos sen saber que ia acontecer con eles, como O día no que vi cara a terra, O que liches, e As 8 da tarde, cando morren as nais, son textos que gañaron concursos e que foron textos que deronme unha gran sorpresa e alegría que os gañaran, porque non, pero en moitos momentos sigue. Claro que eu teño o vicio de comer e de dormir en casa máis ou menos quente, quizais non
non teña idea do sagrado, eu non considero sagrado o que eu escribo. Ti dicías, eu a veces algún texto non o publicaría ou tal, pero bueno... Sí, bueno, é que a ver, iso é certo, algún texto non o publicaría, xa che digo que estes dous que che nomeo, sí. As 8 da tarde é o día no que vi cara a terra, e teño en mente agora editar un texto. Quero dicir, algúns textos non os editaría? Pois a mellor non, porque os fixen para unha cousa, para un xogo, non sei que. É como que vexo que hai a manía de ter que todo quede registrado, pero xa non falo de textos publicados, de todo. Ten que quedar registrado todo. Pois non sei se todo ten que quedar registrado. Claro, quedan aí, logo un día miras e tes aí un... Alguén verá as túas montaxes dentro de moitos anos, seguramente. Ou non. Alguén as verá. Ou non, é que? Quero dicir, que me importa? Nada. Bueno, que eu son consciente de onde estamos en estes momentos. Quero dicir, estamos no mundo, no momento no que estamos. Eu fago isto, outros fago... O sea, facemos moitas cousas. É un momento de rebumbio. Si te das conta, unha característica do posmodernismo é que todos comunicamos e moitas veces a quen lle importa comunicar é a quen comunica. Es que desde as opinións de redes a todo, tírate conta a cantidade de libros, de publicacións, de teatros, de todo un mogollón de cousas, non? Que está ben, que eu tamén estou facendo. Ok, non teño nada que dicir. Aparte tamén, se non fago, non sei que faría na vida, a verdade. Porque me mola. Gústame facer estas cousas. Disfruto, aparte quito o que dicías, ese texto que liches, é o que me fai poder vivir a vida millor, porque senón é o que me fai convertir o horroroso e o horrible nun lugar diferente, entón fago. Pero realmente a pregunta ten que ver co absurdo. Ben, sí, eu son a primeira, e a vez, que me importa? Enténdesme? Que sabor queda na parte dereita da lingua cando destrúes o amor? Por que mudar as letras das cancións infantís? Quen foi o pai do teu desencanto? E o pai do teu desencanto? E a nai? Quen foi a nai? De todo isto que falamos, non? Eu son consciente de que me movo nun lugar no que ao final chego baleiro, porque o propio discurso que eu elaboro cómese por si mesmo. Non é que chega a un lugar claro, nin de acción, nin de verdade, non? Nin de verdade. E son consciente desta cantidade de contradiccións, quizáis, que xa teñen que ver co lugar no que me atopo, que sí, que pertence ao lugar que lle poderíamos dicir a cultura galega, cando eu mesma cuestiono a palabra cultura e como iso case todo, non? Entón sí que son consciente de que é un lugar que sempre digo que ten máis que ver coa pregunta que coa resposta, ou coa contradición, ou coa miña forma de mirar o mundo, que ten que ver moito máis coa contradición ou coas cousas que me provocan cando menos desconcerto, que coas que me provocan seguranza e claridade, non? E iso é quizáis todo o que falei hoxe, unha serie de contradicións, de preguntas que non levan a ningures, de absurdos, porque casi diría que eu no que me movo teatralmente, e moitas veces vitalmente, é desde o absurdo. Non falo do teatro do absurdo, senón da filosofía do absurdo, pero tamén cun sentido, coido que de responsabilidade, non? Diso que dio absurdo, que non traicionalo significa ser responsable con el, e quizáis me implique tamén a responsabilidade de vivir, non é só como non sei ou como me contradigo, non estou en ningún lugar. Que queres de min? Aí se queda a miña pel, señor, como ofrenda. Non che produzo un chisco de lástima, señor. A palabra liberdade hoxe en día sí que vale como argumentación para todo.
A liberdade é o que reivindican tamén os do barrio de Salamanca. A liberdade é o que... bueno, a liberdade persoal é a base do sistema liberal. Entón, claro que as palabras deixaron de ter o peso que para min requiren, non? Porque quizáis non estemos falando do mesmo, ou estemos a mudar o significado das palabras. Sí, é un tema complexo neste momento posmoderno, o da liberdade, porque sirve para amparar tamén o noso individualismo. Entón, a min ségueme a gustar a palabra liberdade, pero son consciente da perversión da palabra e da dificultade de que hoxe poidamos entendernos con significado de palabras que en momentos significaron moito, non? Ou iso creo. E a palabra solidariedade, tal como ves o percal, bueno, pues a nivel mundial, planetario. A palabra solidariedade é necesaria, non? E quizáis para quitarlle peso podría ser levada á xestión en comunidade, verdade? Para quitarlle peso a palabra solidariedade, convertila nalgo que queda lonxe, o mellor ten moito que ver coa xestión do común e en común. O cuidado, non? Sí, o cuidado, a consciencia do outro. Non sei se hoxe en día isto sí que estou no pensando a vez que falo contigo. Ten que ser micro, a historia ten que ser micro para comezar, non macro, porque o macro estáse nos indo das mans de forma descontrolada. Mírame, señor, aí, pregando, señor, pregando aí. Non che produce un chisco de lástima, señor. Non che produce un chisco de lástima, señor. Pero sí, realmente teño bastante vida en búnker, que non é para estar orgullosa, pero quizáis tamén o teatro sexa un pouquiño, a vez que un lugar de encontro, ese lugar que me permite como fecharme do mundo, como ás veces desaparecer un pouco ou transformar desde un lugar moi pequeniño, moi pequeniño. Moitas veces teño a dúbida de por que fago teatro. Sei por que o fago a nivel individual, porque me interesa escribir, porque me interesa meterme nunha sala de ensaios, fai mellor a miña vida, tamén me fai transformar moitas cousas que me fan moitísimo dano, levo as a outros lugares, medro porque me produce outros puntos de vista do mundo, porque me fai estar nun lugar que vai máis aló da lóxica, encontrarme con formas de facer que me sorprenden a min mesma. Pregúntome por que fago isto, porque ás veces estou cansa. É como sempre estar empezando, non? E logo esa queixa de me como as sobras con patacas, moitas veces. Pero sei que pasan cousas, porque a min moitas veces como creadora e como espectadora, como creadora saio cambiada do proceso de creación, e como espectadora en momentos que me teño encontrado con creacións interesantes ou importantes, saio cambiada. Hai certas cousas que non interesan, que non son tan consumibles, non porque teñan tanto medo de nós, que va. Eu non vou ferir nada, non teño esa capacidade. Son consciente diso, porque ás veces tamén hai excusas de porque non queren o meu, porque teñen medo. Eu son consciente de que o meu non provocará ningún tipo de medo. O que si sei é que é menos rentable, non é unha inversión a curto plazo. Non vou encher un teatro de 1200 butacas. Ou sí. De entrada non. Realmente importame, sinceramente, ben pouco, Pero digo eu que non polo motivo que sexa, pero podería. Podería, pero non pasa. Creo que ten máis que ver, porque esa excusa de o medo que metemos
Pois non sei se é certa. Non sei se... Porque realmente non estamos moi acomodados. Culturalmente metemos pouquiño medo, Somos bastante guiadiños, non? Eu se vou a traballar a oficina non vou para casa mellor. Vou peor. Non vou a oficina. Pero non vou mellor. Entón, creo que tamén iso é o teatro. Outra parte do mundo que te afasta un pouquiño do mundo que non che mola. Imagino que a música tamén o fará cando ti cantas, non? É pequechiño o que digo. Eu cando me din que o teatro cambia, que teño nos medo, que va? Polo lado da muller pasaba nese momento Billy el niño con mantilla encabezando unha procesión. Uns cantos eruditos portaban pancartas con citas de outros eruditos, apelando a unha reflexión crítica acerca do vivir. Unha apoloxía da beleza, da sensibilidade e da sabedoría.